o idioma como instrumento de poder simbólico. Bourdieu consideraba o idioma como un dos principais instrumentos de poder simbólico. Falar é exercer o poder social. Non impoñelo, mas si exercelo. O teu poder dentro da sociedade, exércelo ao falar. Por iso digo eu que non se pode calar. Todas as persoas falan, pero, e aquí entra o poder, lexitímase segundo a súa posición social desta persoa que fala. E quen, aquí poderíamos meter a Foucault, quen lexitima isto é o poder sinalando, dando o premio, publicando o libro, dándolle a palestra e todo aquilo ao bo falante. E ten que ver coa posición social, non económica, que moitas veces, hoxe en día, ímolo ver tamén como ese capital simbólico social. Bourdieu falou da lingua lexítima. A lingua lexítima é o produto do poder. Se o propio idioma é un instrumento, ao facer uso, instrumentalizar un idioma, dá un produto, é un produto do poder, que é a lingua lexítima. Aquí está Foucault dicindo a normalización. E isto nas linguas minorizadas ou minoritarias é espectacular, porque precisamente sempre falamos de normalización, como falaría Foucault. Ese produto do poder é nin máis nin menos o ben falado, o bo falar. A normalización, logo. Dicía Bourdieu que o ser culto é unha construcción histórica imposta polos grupos dominantes. E ben Foucault sinalar o poder. Os grupos dominantes, sexan cultos ou non. Sí? Moitas veces con ese outro capital simbólico que diría Bourdieu, que son títulos académicos. E se temos que directamente coller a historia e mudala para dicir o que nos dé a gana, facémolo porque somos o poder. E xa me sinalaron como a persoa culta e eu agora, para chegar a dicir o que quero dicir, podo modificar as cousas e falar, porque a miña fala vaise difundir, vaise premiar, vai ter a palestra. Unha vez sinalada a lingua lexítima, sí, quen domine a lingua lexítima, que é un produto do poder, o ben falado, aquilo que se dixo, a normalización, ese é a persoa que domina as formas nas que se nos recoñece, que domina aquel falar que se di de prestixio. É quen domina o acceso aos espazos, a palestra, o libro publicado, o premio, sí? E a toda esa difusión e demais. Isto dixo Bourdieu, non estou dicindo eu, E aquí entraría Bourdieu ca súa violencia simbólica, neste caso lingüística, porque a teoría de Bourdieu, el estudou en todos os campos. Logo tamén existe unha violencia simbólica lingüística. Especialmente nas linguas minorizadas, hai unha loita por resignificar e buscar estes novos sentidos. E o poder, aquel poder normalizador, xa sinalou quen pode resignificar, que é o ben falado e quen é o mal falado. Cando ti quedas fora deses círculos de poder, ademais de suporte inculta e desa clase social baixa, eu diría o
galego falante de clase baixa pola súa lingua, aínda que che dé 20.000 voltas, isto fai que ti interiorices a túa inferioridade e que te sintas, pois, menos cousa e que aceptes que a culpa é túa por non sabelo facer mellor. A violencia simbólica sempre depende de que a persoa violentada cale e acepte, especialmente cando é lingüística, de que cale, de que se silencie. Por iso eu digo, hai que nomear as cousas. Cando a persoa non a acepta, esa violencia simbólica deixa aboiar todo o que hai detrás, que é un entramado do poder. Diría o Bourdieu que non o digo eu. Eu estou así que teño as miñas notas tomadas de repasar a Bourdieu. Bourdieu dixo, nomear é facer existir. O que se nomea entra a realidade social. O que non se nomea desaparece. Así, por exemplo, o poder lingüístico, cando sinala o ben falado, fainos crer que iso é o ben falado. E cando silencia o falado, que ao mellor non lles interesa pola temática, porque te transformaron nun ser de clase baixa inculto, dunha forma simbólica, que non fala de ti, fala do poder, fala de como se instrumentalizou a lingua, e fala desa lingua lexítima que é un produto deles, do poder. O silenciarte fai que iso desapareza. Por exemplo, cando digo eu no galego as variedades lingüísticas. Porque a persoa que hoxe me dou like nun vídeo falou de min dicindo que eu exageraba os meus trazos dialectais, por exemplo. Facendo un ataque aos trazos dialectais dunha persoa porque o poder dixo que esta persoa dixo cousas que non se poden dicir, patiño. Bourdieu é maravilloso. En serio. Bourdieu e Foucault, ese non che contesto, sí? O silencio, cando ti falas, esta xente, ademais, que dá, como se chama? Dan por aí talleres en institutos, por exemplo, no bullying, sí? O silencio, o facerlle ovación a unha persoa é unha forma de violencia. E logo está a exclusión verbal. Cando eu subo a unha palestra, a un escenario, e digo, esa señora de aí non debía estar aquí porque é o peor, estou verbalizando a exclusión. É tamén unha forma de violencia simbólica. Ti, na túa cabeza, crees que te estás defendendo, que estás defendendo os teus dereitos, pero estás exercendo violencia simbólica. Non és consciente porque interiorizaches, sí? A dinámica do poder. Faz parte desa microfísica. É tan micro, que non a podes ver, sobre todo, se non leches a Bourdieu, a Foucault e a tantos outros filósofos, e te esforzaches por entender, e os releches, e logo saíches aí fora, e tentaches, ademais, atopar esas dinámicas. Era isto. Teño moitas cousas sobre Bourdieu e Foucault, porque é maravilloso, e aí entro eu. Eu non calo, eu nomeo, e eu, cando digo isto, coloco en sociedade que hai unha forma de exercer o poder a través do idioma e que hai unha violencia simbólica lingüística e que a normalización hai que andar con cuidado con ela. Que ao final trata de decidir quen é o bo galego falante, sí? E ter o control de como se fala, canto se fala, de que temas se fala, sí? E silenciar todo o resto.